Moi boas a todas as persoas que estades escoitando este novo episodio de Canto Conto. Eu son MJ Pérez e hoxe teño o prazer de conversar con Fran Cañotas. Hola, Fran, que tal? Pero ti estás seguro de que é un prazer? Bueno, iso é que a xente saque as súas conclusións. Non o digo por ti, digo pola xente que pode escoitar. A xente dicindo, unha hora de cañotas a pagar. En serio, dura unha hora? Sí, en principio sí. Eu espero que a xente non desconecte no minuto 15. Eso dependerá de nós, pero precisamente vamos comezar como hai que comezar, que é poñendo a nosa cabeceira, dentro cabeceira. Canto Conto, un podcast de MJ Pérez. Pero vamos, que hoxe é un episodio especial, ten algo de diferente, non? Porque ti máis eu que temos, ante todo, que? Ante todo, bueno, aparte que somos amigos de toda a vida, o máis importante é que somos Darzúa! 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 Darzúa, deso vamos falar despois, que nos pasa con Arzúa, porque algo nos pasa con Arzúa. E o episodio de hoxe ten un patrocinador especial que non podía ser outro. Non podía ser de outra maneira. O noso queixo. O sea, que o queixo de Arzúa, o queixo como concepto patrocina o episodio de hoxe. Este podcast. Que fuerte. E de feito a xente poderá ver na foto, tedes que ver a foto que presenta este podcast e veredes o macro queixo que é un agasallo. É moi grande. Vale, teño que dicir a Publi agora, non? Sí. Vale, pois veña, vou alá. Isto sería así. Agasallo do Consello Regulador da Denominación de Orixe Protexida Arzúa Ulloa. Pois, moitas gracias, Óscar, mandamos aquí un saúdo. Eu creo que non habería mellor episodio para... Eso poderían cortar na denominación de orixe e utilizalo. E cobrámoslle. E máis eu. Cobrámoslle. Simplemente, fíxose no podcast de MJ e a voz é a de Fran Cañotas. E cobramos dereitos. Eu poño unha musiquita por detrás. Un jingle, perfecto. Sí. Que guai. Me gusta. Hai que sacar carto. É que somos juventud precaria, unha xeración un pouco fastidiada. Somos unha xeración dura. Sí. Entón, bueno, pois, por que estou conversando con Cañotas? Porque, claro, que eu arranquei arranquei estas conversas con Pablo Meixe, non? E a priori igual a xente pensa que vou asaltar a xente famosa, non? Que é o que suele facer a xente nestas cousas. Correcto. Pero non para nada a miña intención. É o feito de falar con Fran é que máis alá de que sexa unha cara coñecida da televisión... Espera un segundo. Estásme considerando famoso? A ver, tío, xente que nos estás escoitando, no momento no que vas con Fran pola rúa e empeza a parar a xente, non sei, a min só me pararon outro día en Santiago unhas señoras que os meus amigos quedáronse flipados, dixeronme, moitos parabéns, neniña. Pero unha señora que te escoita a ti. Sí. Que fuerte. O sea, é super guai, porque eu na miña cabeza teño que a min sí que me ven señoras, non? Porque é un pouco a xente que ve a televisión de Galicia, señores e señoras de a partir de 40 anos para arriba, pero eu tiña na cabeza que a ti escoitábate moita xente nova, pero sin embargo que ante para foi unha señora. Pero que eu tiño o meu público é o problema, porque mira, se eu fose analista de audiencias volveríame tola, porque ademais cando vexo estadísticas de Spotify e cousas así, vexo un abanico tan grande que eu digo, a quen me dirixo, sabes? Non é un problema, vale todo. Para mí maravilloso, vale todo, efectivamente. Pero que decías ti que se che consideraba famoso, home, no momento no que eu vou pola rúa contigo e a xente, lembrome na festa do queixo, lembrome como se fora, este ano, de que ibas ti con Noé máis adiante e íamos un pouco máis para atrás, pasou por min unha parella, unha parella e vexo e escoito como se xiran e escoito. Eses son os da televisión. Sabes, como de es Cristiano Ronaldo e Georgina. Sí, son eles. Sí. Bueno, eso sí que é curioso, mira, eso sí que é curioso. Claro, isto nunca me pasou, evidentemente, hasta que empecé na tele, sobre todo hasta que agora sí que é verdad que están vendo moita xente o programa, pero nunca me pasou que a xente, vexo que a xente está falando de min, imagínate, sabes? Pasas por aí adiante, é super curioso, porque non sabes como reaccionar. Claro, non sabes como reaccionar no sentido de, ves que te miran ou que
falan de ti simplemente que din, ai, mira, este é o cañota. Ou a veces incluso as señoras, eu son moi fan das señoras, porque as señoras non se cortan. As señoras pasan e din, ai, este é o cañotas da televisión, así en alto, sabes, polo medio da rúa. No, e para mostrar un botón, porque o propio día da festa do queixo, unha señora que se nos achegou e que estivo ali media hora contigo, bum, mira, de feito, meus primos, ainda outro día, que é curioso, coñeceronme en Bilbao. O sea, que foi como un pouco random. É que en Bilbao tamén se ve televisión de Galicia. Porque eu que sei, eu poñome a falar ca xente porque me encanta, o sea, que me encanta falar coa xente. É que aquí onde vou eu, porque vamos falar disto, pero que eu quero remontarme un pouco máis atrás, porque quero remontarme precisamente aos antecedentes penales. Mima, que chungo, non? Porque aquí tiño apuntado, rollo, xa apuntaba as maneiras, e tiño aquí apuntado unha cousa que cumples de cañotas. Os meus cumples. Eu lembro, señoras e señores, que a mí unha das cousas que máis me gustaba cando era nena era, Dios, ir aos cumples de cañotas, porque era la alegría de la huerta. Tía máis eu, coincidimos primeiro, o sea, eu creo que eres o meu primeiro amigo. É que eu non recordo o inicio de cando nos coñecimos, sabes? Éramos mocos. Eu teño fotos, bueno, que estás igual, que de pequena, flipas, Sí, flipas. Eu vexote nas fotos, porque me vexo a min, eu antes como estaba un pouco máis gordiño e tal, entonces sí que cambio, por exemplo, moita xente dime, "Buah, como cambiaste", tal, non sei que, pero é que a ti vexote exactamente igual, tía. Pero exactamente igual. Que me ves con buenos ojos. O sea, é increíble. Eu vexome máis arrugas, pero bueno, claro, sí, eu vexome máis calvo. Non te fastidia, pero... Que piropo, chaval. Xa marcho de aquí con tu estima en alto. En serio, sí que é verdad que, jova, que eu coñézote de toda a vida, quero dicir, estás na miña mente, na miña psique, dende sempre. É que eu o sea, dos primeiras lembranzas que teño de cativa, eu lembro de estar no patio da escola contigo no tobogán, tío. Eu sei que para min cañotas é como o primeiro amigo do que teño coñecemento, sabes? O meu uso de razón remontase a lembro-te a ti como primeiro amigo, o sea, como un dos meus primeiros amigos, que fuerte, sabes? Claro, é que eu recordo que teño é que non hai un antes a MJ, entendes? Non hai un antes no sentido de, pero pásame tamén con Adri Ribadulla, por exemplo, sabes, con outro amigo que temos, que non hai un antes a esa xente, o sea, non recordo non coñecela. Claro, non recordo non coñecela. Tía máis eu, é como que cadramos primeiro, por así dicilo, na etapa infantil, despois estivemos en coles diferentes, entón sí que cadrábamos noutras cousas, pero non cadrábamos tanto. Sí. En cumpleanos e cosas destas. E por no instituto. Pero no fútbol. Pero ese punto van despois. Claro. Ese punto van despois. O sea, cando falemos do fútbol... Fútbol. Porque sí que é verdad que no fútbol foi como de repente volver a encontrarse moito máis, sabes? Porque xa estábamos porque ao estar en coles distintos, ese é o rollo. E sí que mantivemos a amizade, que pasa? Ao estar en coles distintos cadrábamos menos, pero sí que lembro con moito cariño os teus cumples, porque é que si Fran Cañotas é adulto, é un show, e de feito vive un pouco deso. De ser un show. Non sabedes o que era disfrutalo cando era pequeno. Bueno, disfrutalo e sufrilo en ocasións, as cousas como é. Tamén, no, sí. Pero eu lembro, co rollo de os teus cumples, ti, liando moitísimo, xogábamos moito, pasábamolo moi ben, e que facías cousas. Eu lembro que, por exemplo, facías unha cousa así co cuello de mover. Sí, ainda fago. O sea, isto non se pode ver, pero ainda fago. Pero despois gravamos un reel para despois compartir. Eu creo que xa o fixen na tele, Creo que fixen na tele algunha vez. Creo que xa non che queda moito por ser xa estiveches de Capitán... Capitán Cañoto. Capitán Cañoto. Sí, super Cañoto, sí. Pouco che falta por vestido cun traxe de croma. De croma? Ostras. Sí, foi moi guai. Pois sí, a verdade é que os cumples eran super guais. Eu do meu cumple teño recordo. Ti sabes que na miña casa vella tiñamos un pozo, non sei se te das conta, á esquerda onde xogábamos ao fútbol, por diante ali á esquerda había un pozo. Entonces nós enchufábamos as mangueiras ali no cumple, porque o meu cumple é o 2 de agosto, tía, sabes? É como é no verán, o sea, é nas festas, en 15 días xa é a Santa María, que é a nosa festa da parroquia, o sea, é super guai. É que eran meses moi guais, verán, é no super top, entendes? É no super top. Entón, claro, eu recordo que enchufábamos a mangueira ali no pozo e sacábamos
tiñamos auga, tiña meu pai un chisme para regar o césped que sacaba como se fose un arco iris de auga, así, poñíamolo no medio, bañábamos, facíamos absolutamente de todo. A verdade que sí. Ai, que recuerdo. Que recuerdo, a lagrimita, sabes? E despois facemos un reel destes con música emotiva das fotos dos cumpleanos. Sí, pero recordo pásame como que a infancia con meus primos na casa de meus avós. Recordo todo con unha nostalgia moi guai. Sabes, de nostalgia ben. É que eu cando penso nesas cosas, porque sí que é verdade, eu non sei ti, porque ao final como se separaron os nosos camiños no que é pois a parte do cole máis tal, eu hai cousas da infancia que as recordo con moita tristeza, no sentido de que me costou moito integrarme, sabes? Porque ao final por exemplo, ti eras moi sociable, pero a par eras distinto e sí que te integrabas, pero tamén se metían moito contigo. Sí, claro. Eu por exemplo, sí que é verdad que eu creo que unha das sortes que tiven é que sempre me deu bastante igual. Sabes? Porque sí que é certo que se metían... Bueno, no fútbol hubo unha época que, vamos, eso era bullying directamente, sabes? Pero é bullying. Dou fe. Eso era bullying. É que había... Eu lembro algunha situación que eu dicindo, hostia, eu xa estaría chorando. E ti igual por dentro estabas rollo de... Que ao final, jódeche, pero por fora era como rollo de... Sacabas ese rollo de me dá igual. Ao final chegaba un punto no que a xente xa se daba por vencida. Claro. Bueno, a cañotas non lo podemos hundir. Pero porque si non podes derrubar o enemigo, únete a él. No, entón, claro, uníanse xa a veña que faja o que queira. Ya, pero despois quen animaba en el autobús? E que aí onde vou eu? Aí está o tema. Despois, cando estábamos no autobús, quen montaba a festa? E que aí onde vou eu? Porque eu apuntei aquí. Xa apuntabas maneiras. E que nunca esquecerei ir, señoras, no bus eu que sei, a saber a donde íbamos, a xogar. Eu que sei, a San Pedro de Nós. A San Pedro de Nós. Por exemplo. E de repente, eu iba igual cos cascos, tal, non sei que, de repente empezaba a escoitar un jolgorio que dábamos cascos, miraba para atrás e era cañotas xa retransmitindo partidos. Sí. Pero é que cando despois a futuro ves a cañotas retransmitindo un partido, de verdade, na Radio Galega diste, é que eu isto xa o vivín. Sí. Xa o vivín. O sea, no, que déjà vu, sabes? Que déjà vu, tío. E que máis eu lembro que, claro, eses rollos que ainda siguen facendo, porque eu cada vez escoito menos, a ver, eu solo vexo fútbol moi contado, porque eu para disgustos xa estou... Bueno, que o Depor é un disgusto. Para min son 90 minutos da miña vida moi preciados como para perdelos vendo cousas que digo eu, pero que estou vendo? Que deprimen, non? Que deprimente. Entón vexo o Depor femenino, que é o único que me dá alegrías do corazón. Que outro día remontou, ia 2-0 perdendo e remontou. Non sei cando sairá isto, pero son maravillosas. Sí, las amo, xa o dixen no capítulo anterior do podcast que las amo, pero volvo a dicir que las amo. Son, vamos, ojalá esa nena que iba no bus, ojalá soubera que isto ia ser que iba a ser un boom tan guai, tía. Porque eu, ao final, era eso, nena, no medio de todos os hombres. É que conste que eu, por exemplo, que conste que ti ao mellor velo de outra maneira, evidentemente, porque non son ti, sabes? Non sei como pasaches ti. Pero penso que, a pesar de todo, que nunca se queimou moito a xente contigo no fútbol, entendes? No, sabes que pasa? Quero dicir, igual ti tes outra percepción, obviamente, porque o sufriches. Eso pode ser. Pero eu creo que nunca foi unha cousa moi exagerado, moi visible, sabes? Non sei. Eu no fútbol o que notei era, lembras que, claro, que sobre todo cando eres cativo, imagínate, infantil de primeiro ano, infantil de segundo ano. Entón, un ano cadrabas cos un ano maiores e outro cos un ano pequenos. Pero eso pasábanos a todos, eu sempre era máis feliz cos que eran unha xeración por debaixo, porque, independentemente da idade, comigo eran moitísimo máis benevolentes. E os un ano máis, eu creo, e non creo que era pola idade, cada un ten a súa forma de ser. Eu creo que eu teño a mesma tal cual, o sea, a mesma percepción que a ti, no meu, o sea, no que se refire a min. É curioso, porque, por exemplo, eu creo que en xuvenil, que eu xuvenil solo fixen, creo, primeiro e segundo, porque despois xa marchei a estudiar, eu en xuvenil de primeiro ano, que íbamos cos 2 anos, porque eran 3 anos, acordaste, de xuvenil, deses que iban, eran como 2 anos maiores que nós, curiosamente, teño bo recordo. É curioso, pero sin embargo, de cadete, infantil, que é onde empecé máis ou menos eu, teño mellor recordo sempre dos segundos anos que dos primeiros. É tal cual. É que era eso, eu sí que lembro, de feito dixeno no podcast anterior,
falando con Patri López, que eu lembraba que cando comezaba a temporada, así, ou cando había un parón vacacional e volvíamos, pero sobre todo cando comezaba a temporada, sempre había como los 15 primeros días de adaptación. Joder. Sí, notaba que, é dicir, ti sempre me trataches igual, tío. Bueno, é dicir, só faltaba tamén. Joder, éramos amigos, xogábamos ao fútbol fora de out of context. Entón, para ti non tal, pero para algún que eu non criminalizo eses rapaces, porque o problema é a educación que recibiron. Entón, para eles era como rollo de... Hai unha nena, e algún non sabía como tratarme. Realmente eu penso, eres un pouco pioneira, sabes, neste sentido. O sea, porque despois de ti sí que hubo máis, hasta que se chegou a crear o club femenino aquí en Arzúa e todo, pero... Jova, non era moi habitual ver, sobre todo en idades tan maiores. Igual en pre-benxamíns, benxamín sí que vías algunha rapaz ou tal, pero en tan maiores, sí que é verdade que despois outras rapazas que coincidín xogando, que eran máis cativas e viñan de outras xeracións, sí que me contaron experiencias de estar moito máis integradas no grupo de rapaces, porque as mentalidades eran distintas. Pero eu lembro que, claro, había un choque, porque, claro, o fútbol non é só o fútbol, é todo o que rodea o fútbol, que é un deporte moi... somos os machitos, tal. Ao final tradicionalmente foi un deporte de homes, entón, por un lado había como rollo de Dios, unha nena aquí no medio. Entón, algúns era que tiñanse que adaptar, non? As súas neuronas tiñanse que... Chocaban, non? Chocaban, sí. Chocaban ou rebotaban na cabeza, as dúas neuronas chocaban. E o caso, porque me desvío un pouco do tema, ti no autobús. Sí. Xa eras Galicia en goles. Acordaste no bus que era a época na que o petaba moitísimo Melendi. Moitísimo Melendi, nós éramos superfans. Eu recordo que tiñamos versións das cancións de Melendi para cantar no bus. É verdad, que cantábamos Porque Arzúa es mi patria y sincera es su bandera. Madre mía, la queixeira castañeda más bonita de la tierra. E despois facíamos de la tierra de los quesos del trabajador quesero. Sí, tío. Era brutal. Temos que gravar eso, Ahora que eu me dedico a isto, temos que gravar. Era espectacular. E despois tiñamos tamén a de Esteban, había unha de Esteban que era a Donano, que era Esteban, que era o entrenador Esteban, para que non nos sabe. Esteban, como era? Non me acordo agora. É que non me acordo tamén, porque mira, eu lembro, para min, o sea, eu, gardo moito cariño de todos os adestradores que tive, pero Esteban levou na alma, no corazón. Esteban é o máximo. Que aquí vou abrir a caixa de Pandora, porque Cañotas querémolo moito todos, pero eu tamén había momentos nos que odiaba profundamente a Cañotas, porque por culpa del señor Cañotas nos castigaban dando voltas ao campo, porque Cañotas ás veces estábamos, eu que sei, facendo un circuito destes de ejercicios en non sei que, e Cañotas pintando a mona, e sempre había a advertencia de Cañotas, como volvas pintar a mona, 3 voltas ao campo todos. Mira, o sea que o de pintar a mona non é de Roberto Vilar. Podemos dicir que o de pintar a mona é de Fran Cañotas. Xa estaba inventado. Ainda non estaba Roberto Vilar na televisión. No, igual sí que había xa Land Rover. No, Land Rover no, igual os tonechos sí. Pero sí que é verdade, a ver, é certo que sí, a ver, Cañotas, claro, ás veces pasabaste de rosca, pero porque, bueno, tamén incitabades, Sí, as cosas como son. A xente gustaballe que fixera o parvo. Pero sí que era como rollo, Cañotas, veña tal, non sei que, de repente cando te dabas conta era, 3 voltas ao campo, era todo o mundo correndo, acordándose de todo o linaje de Cañotas. Con cara de odio. Que guai, tío. Pois mira, teño moito cariño eses recordos, ves? Sí, é que eu lembro ese rollo de que é verdad, que ti, sin ser consciente, xa facías animación que, despois incluso chegaches a facer animación, a vivir desto. Miña nai, a primeira vez que a entrevistaron polo rollo da tele foi cando facía o programa de verán, o primeiro ano que estuve en entretemento, en programas, sin estar en deportes. E viñeron a entrevistar, non sei se foi polo meu cumple ou así, aquí á porta da perfumería en Arzúa. Sí. Aquí vai a cuña publicitaria, Perfumería Chorima, na Praza da Vila. Aí está, os mellores perfumes, colonias, o que queiras. Hixiene persoal, que necesitedes. Entonces viñeron a entrevistar e preguntáronlle, pero Fran, non sei, como é? O sea, como é tal? Non che parece que tal, que é super guai, non sei que. E miña nai dixille, é que é así de sempre. Sabes, quedou calada e dixille, é que sempre foi así, é que é así na casa, é así na tele, é que eu vexo na tele e estou no vendo comendo comigo.
sabes? De que, non sei, creo que o máis bonito, sabes, que che poden dicir. Que eres así, que non é unha personaxe. Claro, que non é algo, o sea, eso está Eu guai. é algo precisamente que quería tocar aquí, porque eu creo que a xente que non te coñece, que se cadra ás veces ten ideas preconcebidas de ti, ou igual saca unha imaxe, porque sí que é verdad que ás veces ti na tele, pois mira, estás facendo un pouco o que tes que facer, e vale, pois igual, pois o rollo de, pois estou pintando a mona, ou tal, ou cual, e hai xente que igual saca o rollo de, pois Cañotas é así ou asado, porque a min tamén me pasado, non? De algunha vez de dicir, pois eu sou moi amiga de Cañotas, e igual alguén facendo un comentario como, non, que Cañotas eu, pero ti non coñeces a Fran, igual tes unha idea del en base a velo na tele ou cousas, pero Fran, é dicir, claro, pois sí, fai o seu traballo, e é verdad que na súa vida el de por sí, de configuración de fábrica, é unha persona así, o sea, vaiche nos genes tamén, as cousas como son. Sí, bueno, meu pai era igual, miña nai tamén é moi faladora, é moi de estar en público, pero é que meu pai era un escándalo, sabes? É unha persona quizáis pois máis cabal, máis tranquila e tal, pero é que meu pai, a ver, é que eu o que dicías antes, eu recordo toda a vida, igual que me dicías ti, eu montando o show no bus, eu recordo toda a vida eu estar no palco da orquesta da festa de Santa María e meu pai debaixo bailando en primeira fila, vamos neno, veña, tal, o sea, quero dicir, sabes, meu pai tiña unha, o sea, meu pai, hai historias de meu pai, podría che sacar un anecdotario que flipas. É que do teu pai era para facer un podcast especial. Flipas. Meu pai ten unha historia boísima que é que hubo unha época que se lle deu por xogar ao tenis. Entón quería xogar ao tenis porque quería baixar peso e tal, non sei que. Entón nós regalámoslle, meu irmão, miña nai máis eu, regalámoslle a súa raqueta, unha Van Allen, recordo como se fose onte, as pelotas, tal, non sei que, e unha cinta Nike da cabeza. Meu pai, como ben sabes, era calvísimo, o sea, bola de billar. Regalámoslle a cinta e o tipo foi 2 semanas xogar ao tenis, 2 semanas, e a cinta, sabes para que utilizaba? Para que? Para poñela na festa da Santa María cando empezaba a sudar a golpe de 15 de agosto, estaba bailando diante da orquesta e de repente sacaba do bolsillo a cinta, poñía a cinta na cabeza, xurocho, poñía a cinta na cabeza e claro, xo víamos, eu acercábame con meus primos ou cos colegas ou tal e xa víamos unha calva e unha cinta blanca ás 4 da mañá diante da cinema, sabes? Estaba ali o puto Kiko. Eu me cago en día. É que é verdad, porque sí que debo decir, cando éramos cativos, que ao final, pues mira, cando éramos cativos, Cañotas ainda non salía na televisión. Que guai que digas cando éramos cativos. Cando éramos cativos e tal, eu lembro que sí que, ademais, eu que sei, eu andar por aí con meu pai e ver ao teu pai, era personaje 1, personaje 2, sabes? Totalmente. Entón era como Cañotas para diante, Cañotas para atrás. Eu lembro que sí, que teu pai xa era alguén no pobo moi coñecido e moi personaje. Claro, eu coñecía a ti e eu dicía, bueno, pois personaje junior, sabes? Sabes que eu de pequeno pensaba que meu pai era famoso. O sea, é verdade. Eu pensaba que meu pai era famoso porque, como meu pai falaba con todo o mundo, pero é que con todo o mundo e saudaba todo o mundo, eu teño un recordo boísimo que meu pai traballaba no control leiteiro, non sabes? É que iba a dicir, vamos contextualizar para a xente que non sabe, porque tamén creo que eso é importante, sabes? Porque teu pai precisamente a que se dedicaba. Claro, meu pai traballaba no control leiteiro, entón meu pai tiña asignado unha zona que era a daqui, o que tiña que facer é ir por todas as granxas, coller mostras de leite para analizar a calidade do leite que despois se envasa. Así que, rapaces e rapazas, consumide leite 100% galego, vale? Que fai falta. Para facer os queixos, claro, tamén, para facer os queixos. Os queixos que patrocinan este podcast. A denominación de orixe Espera, que digo outra vez. Vamos quitar o queixo. Espera, podcast patrocinado pola denominación de orixe protexida Arzúa Ulloa. O mellor leite. O mellor queixo, non é? Como era? No, isto estou non dicindo. Pero había un anuncio que era así, porque había outro que era a nosa contraetiqueta é a súa garantía. Pola etiqueta esta de Arzúa Ulloa. Bueno, o caso, que nos vamos do tema. O caso que, claro, meu pai ia por todas as granxas, entonces conocíano en absolutamente todas as parroquias da vila, tamén ia a Boimorto, Toques, o sea, todos os concellos da contorna. Entón, claro, todo o mundo sabía quen era Cañotas. De feito, moita xente a día de hoxe que o mellor chama o programa ou tal, indo outro día. Chamo un señor de Arzúa para concursar polos cartos do meu programa
E dixenlle, ai, Antonio, non sei como era, non? Ai, Antonio, coñecémonos. E dime, bueno, eu a ti non, pero coñecía moito a teu pai. Eso pásame constantemente, sabes? De que a xente coñecía a meu pai. Bueno, pois o que che dicía, que eu pensaba que meu pai era famoso porque moitas veces iba con el a Santiago, ao local que tiñan da empresa, tal, ou así, ou en Guísamo, en Coruña, tiñan tamén o Ligal, ou a Fricor, non sei cal dos dous, creo que o Ligal. Entón, claro, iba a Santiago e chegaba. E conocíano en Santiago, sabes? Que era como a cidade. Claro, era como de, buah, coñecen aquí non é a que o meu pai. coñezan xa en Arzúa, nas parroquias e tal, é que o coñecen en Santiago. Sí, Entón, para min era como explotaba a cabeza, sabes? Para min era Galloso e meu pai. Galloso e meu pai. Entonces, sí. Moi guai. A verdade é que teño pila de anécdotas dele, era un puto show, un puto espectáculo. Entón, claro, venme un pouco de aí a personalidade. É que é verdade, que hai cousas que non se compran que se heredan. Nah, eso é verdade. Eso é 100% verdad. O sea, 100% Por tanto, verdad. agradecidos aquí ao legado de Kiko Sí, Cañotas, agradecidos que gracias a topísimo eso... con Kiko Cañotas, sí. E precisamente, claro, pues ti és como eres, todas estas cousas, pero, bueno, eu pensaba, como non íamos no mesmo cole, e ti eras moi personaje, eu como que tiña a idea de, Cañotas igual é mal estudiante, sabes? O sea, así, como non íamos na mesma clase, sabes? Só cando cheguei a bacharelato e volvimos coincidir, claro, a ver, un terremoto eras. Sí. O sea, xente que nos escoitades, era terremoto ao nivel que estaba el solo, sentado nunha mesa solo, pegado contra a parede, pa que non falara ainda así o tipo, falaba solo. Non me acordaba deso, tía, pegado ao radiador. Ademais, pegado ao radiador. O sea, Cañotas tiña unha parede diante. Sí, tía. Porque era pa que non falara, sabes? A ver, sí. nós éramos unha xeración, eu debo dicir, éramos guais. Bueno, tío, éramos unha pedazo xeración. O sea, vos no sentido de que, a ver, éramos un pouco inquietos, sí, pero inquietos de inquietude positiva. Claro, éramos inquietos de que queríamos facer cousas. Pero despois portábamos ben e pa mostra un botón que ainda estiven onte cunha ex-profe nosa que non para de decir que a nosa xeración é que botannos moitos de menos. Moitísimos profesores, moitísimos. O sea, non o digo en plan guai, era así, cadroulla así. Eu creo que tamén parte do que somos ben dado precisamente dos compañeros que tivemos. E tamén tuvemos uns compañeros a maioría, vou incidir nesta palabra, a maioría dos profesores tamén eran super guais. Sí. Entón, claro, dixen a maioría, por si non quedou claro, Xa sei por onde vas. Hai algunha excepción, pero dixen a maioría. É que eu sí que vexo por aí moito profe un pouco frustrado e triste. Sí. Porque por máis que é como é que claro, tío, é que cambian os tempos, cambian moitas circunstancias, e iso fai tamén que a xente este moi atontada. Sí, moi atontada. Ti igual vas ali falar de Lorca e tes peña que é rollo de como? Yo, Ibai, biches, sí, espera, Lorca, no, escoita, biches, no, pero mira, non sei se biches que, por exemplo, o Museo do Prado de Madrid ten un TikTok que ten mazo seguidores, ten moitísimos, e están facendo unha historia moi guai que é contar todo o que teñen a través de TikTok e dos formatos máis actuais. Están arrasando. Entón, ao mellor, o camiño tamén é ese. Sí, sabes, refírome podes enseñar Lorca ou enseñar Unamuno ou o que sexa, sabes? Dame igual. Claro, poñendo de deberes igual de faime un TikTok de tantos segundos para resumir, tens que resumir isto nun TikTok de tantos segundos. Ou para ver os cadros, igual o deber aí do profesor é bucear un pouco máis na rede, estou falando por falar, bucear un pouco. Sí, porque nós profesores non somos, pero bucear un pouco, pero como somos do mundo creativo, pois tiramos sempre para aí. Bucear un pouco na rede e dicir, pois mira, é moito máis fácil que lles diga, pois o que tens que facer é ver os vídeos de tal e tal do TikTok do Museo do Prado, imagina. Sí. Entendes? Sí, eu o que sinto é que ás veces incluso profes que teñen moita predisposición por incitar aos alumnos a iso, pois ás veces veste con limitacións de tempo, de programa, porque ao final un pouco o sistema está feito de tal maneira que non sei se che pasou a ti, pero eu ata que rematei todos, os estudios obrigatorios e o bacharelato, eu estaba un pouco como rollo de vale, eu fago isto porque é o que teño que facer, pero é que claro, pero que eu só, o sea, cando puxen un pé na carreira, a miña vida de repente tiña sentido. Sí, mira, eu xusto hoxe falei diso porque
bueno, estuve presentando aquí unha feira de emprendemento que fai o IES de Arzúa co Ministerio, e do que se trata é de axudalos na transición educación ou da parte educativa á profesional, non? A etapa educativa profesional, tal. E eu dicíalles, cando estaba presentando, dicíalles, claro, é que vos agora tedes esta ferramenta que está guai, mola, está moi chulo, de feito cada un facían proxectos, hai varios proxectos que están interesadas as empresas por eles, pero eu dicíalle, nós o que aspirábamos era a un test cun orientador. Desorientador. Claro, desorientador que a min decíame, ti para ADE, sí, imagínase lle fago bueno, caso. A min tamén me saliu ADE despois de xornalismo, pero bueno, porque parecía que só había unha carreira, que era o ADE ou medicina, sabes, que me estás contando? Sí, exactamente. Entón, que tal cual, É que mira que ciclos formativos. Porque cando era a nosa época era todo carreiras, e 5 anos despois era todo FPs. Mandaban a todo o mundo pos FPs. O tema é que sí, ti, pois por un lado apuntabas maneiras e tal e cual, pero ti emprendiches un camiño, o sea, o que iba a decir é que eu tiña como a preconcepto, ou joas, tú a idea cos idiomas, iba a decir preconceito. Portugués. Preconceito de que tú eres mal estudiante porque eu asociaba a tanto furacán ten que tal, pero no, o sea, Cañota sí, falaba solo contra a parede, castigábano, había algunha profesora que se desesperaba con él porque non sabía que facer para que Cañota escalara, pero, joder, era así, o sistema non está preparado para xente así artística, expresiva, non está preparado, vale? Eu compadezco as profesoras que o teñen que sufrir, bueno, pero... despois había moitas que o levaban ben, o sea, que incluso agradecían, que decían, claro. Incluso cando tes clase a primeira hora e nadie contesta para nada, pues Cañotas ya tiene las pilas puestas. Era como Hermión, ¿no? En Harry Potter, un pouco a veces en plan pero claro, con rollo que él era así, pero sí que, jová, aprobaba estas cousas, todas. E eu a min sorprendeume Cañotas porque dicía, sí, parece que está jajajeje, pero dá o callo. Ti despois estudiache xornalismo, porque ese é o rollo, aí onde vou eu? Hai xente que pensa que igual, sabes, os que estades na tele e tal, pois que... Non, son xornalistas, claro. Que sodes uns pimpins igual, sabes, é que non tedes estudios ou tal, ou que solo de este pinta a mona enchufaron ali na tele, sabes? Sí, bueno, eso escoiteino moitas veces. Ti que pintar a mona píntala, pero enchufar non che enchufou nadie porque tiveches que poñer ti os cornos. Quero falar un pouco desto, de unha, ti escolleches a carreira que escolliches, e quero falar un pouco deso, de como foi o teu como te encauzaches de forma profesional, porque eu quero compartir coa xente aquí a cara B. O sea, a cara A xente xa coñece. Cousas, isto estaremos de acordo, que seguro que che pasa. De repente, bueno, por Fran, que as súas cualidades tal, pues está estudiando xornalismo e igual non cree tanta xente en ti hasta que empezas a conseguir cousas. Non sei se che sona de algo desto. Sí, bueno. Sabes, incluso a pequeno nivel, sabes, incluso a veces no pueblo, de que de repente empezas a salir é que Cañotas retransmitiu o partido ou non sei que. Entón ya te tomo un pouco máis en serio. A ver, eso é o ABC de calquera persoa que non me gusta decir destacar, pero que empecen a recoñecer por algo, non? Eso é completamente normal. É unha cousa que, como ti sabes, a min tocábamo carallo bastante, pero agora tomo con, sabes, relativizo moito, como dicía antes de empezar a gravar, que relativizo moito as cousas, e niso tamén. Pero sí que é verdad que, por exemplo, eu quédome con pequenas cousas. Por exemplo, cando eu empecé, eu fixen 2 anos en Bilbao, no País Vasco, como sabes. Marchei para lá porque non entraba ca media de aquí, a pesar de que non era mal estudiante, non entraba porque a media de aquí era hola, primeiro ano de sobre 14, 13 e pico, hasta luego, sabes, non pode ser. Entón marchei para lá, que tiven a sorte de que, a parte das becas, meus pais puderon me axudar, e meus pais, desde o primeiro momento, sempre me dixeron, é que é o teu. Sabes, o sea, fai o que queres porque é o teu. Sabendo como estaba o xornalismo no 2010, que empecé a carreira despois da crise do 2008, que eso era, chegamos e o primeiro día é benvidos á cola do paro. Sabes, o sea, eso era... Eso era, bueno, pero daquela ainda moito máis. Claro. Entón, agora hai moitas salidas, o sea, hai moitas saídas, peña que, o sea, eu flipo coa xente nas redes sociais co xornalismo que fai, alucino. Alucino en positivo, O sea, unha pasada. Bueno, pois eso, que marchei para lá, entón, claro, era todo prensa, radio ou tele.
non había nada máis. Xa estou falando de 2010, cando empecé a carreira, que parece que é no 85, sabes? Falo de 2010, era prensa, radio ou tele, nada máis. De feito, enseñábanos a maquetar revistas e cosas así, en maquetación, e dicía eu, mima, se nos enseñaran a facer outras cousas, visto como evolucionou, sabes, a historia. Pero eu quedome con cosas, por exemplo, eu quería facer radio. Eu quería facer radio e tele, a min a prensa nunca me gustou. Que currei moito en prensa, antes de... mentre estaba na radio curraba moito escribindo crónicas e facendo historias, moito. Pero eu quería facer radio e televisión, a min era o que me gustaba. Eu sempre me acordarei de Leire, unha profesora... Leire, chamábase? Leire, creo, sí. Sí, Leire, unha profesora que tiñamos no País Vasco, que ela traballaba na SER, en Euskadi, e ademais era a conductora pois do Hoy por Hoy, imagínate, algo así. E leváronnos aos estudios de radio, que os estudios de radio da Facultade do País Vasco son unha pasada. Así como os de televisión gustanme máis os de Santiago, os de radio dali eran unha auténtica barbaridade. Ademais, inaugurámoslos nós, estaban novos, recén feitos, flipas. Todo, non había nada PC, era todo Mac. O sea, era todo, unha cousa, era como ver o futuro, sabes? Sí. Claro, chegamos ali e facíamos moitas cousas. A min a radio sempre me encantou, levo escoitando. Non me acordo de cando empecé a escoitar pola noite a radio para dormir. O sea, escoitar, non me acordo. Con eso digo todo. Miña nai entraba na habitación botarme a bronca. Decir, que non vas dormir? Eu quedame de sopa ao mellor aos 10 minutos, sabes? Ou aos 5 teñome quedado dormido sin rematar de escoitar a cabeceira. O sea, que mira o que me axuda a min, o sea, o que me gusta, sabes? O que me gusta. E agora despertome de noite e poño a radio, poño o casco e quedome sopa. Si me desperto pois ás 6 da mañá, imagina que me desperto e me quedo dormido ao mellor hasta as 10. É unha pasada. Entón, total, que eu cheguei ali, estuvo guai, porque nunha das clases eu recordo que nos dixeron, bueno, faced o que queirades tal. Eu narrei un gol. E a tipa quedouse así mirando desde o outro lado da peceira, que para que non sepa que a peceira é o lado do control técnico nun estudio de radio, e recordo que pinchou, a min deume moita positividade. Mira ti que tontería, que tontería. Ela deume moita positividade porque pinchou e díxome, Fran, creo que ninguno de mis compañeros en la SER en Euskadi narra como narras tú. Eso, o sea, que podía decilo, podía ser verdad ou non. Ollo, flashback, Cañotas xa o facía no autobús. Aí está. Camiño dos partidos. Claro, pero porque é algo que me gustaba porque eu xogaba ao FIFA e narraba mentre xogaba ao FIFA. É verdade. Sabes? O sea, meus primos decíame, ou estábamos xogando e meus primos ou ao Pro, e meus primos a ver, narra aquí unha xogada ou tal, non sei que. E é así, sabes? Sí, é verdade. Entón, era como a banda sonora de xogar con meus primos ou a banda sonora que... Entón, claro, eso, a ver, sempre son momentos moi guais dos que tes vos recordo, entón, claro, supoño que te potencia. Sí, supoño que te potencia. Entón, claro, foi super guai. Despois tuve moita sorte de que a min sempre me encantou o fútbol, xa o sabes, gustame moito. Tuve moita sorte de que na miña clase viña Joaquín Caparrós, ex-entrenador do Atleti de Bilbao, do Sevilla, do Depor tamén, de moitos equipos. Eu fixen moitas migas con el, entón eu iba moito a San Mamés, acreditado, entón vía moito o que hasta me acreditou nun Atleti de Bilbao Real Madrid. Ostra. Entón, claro, ver esa burbulla, ver todo, fíxome, pois, o sea, fixo que me gustase moito o mundo. Claro. O mundo do xornalismo. E nada, despois xa viñen para aquí en terceiro de carreira, fixen un Séneca para aquí, o sea, Séneca a casa. É que eso, sí, é verdade. Eso é de maestro. O teu foi moi gracioso. Eso é de maestro. Eu recordo o decano, que agora está na tele, é un dos directivos da tele, recordo o decano que nos veu dar clase, que nos daba clase el de terceiro en multimedia, e chegou ali e empezou a preguntar, bueno, a ver, os Sénecas, bueno, los Sénecas, ¿de dónde sois? Tal, non sei que empezou a preguntar en castelán, claro, porque eran de fora de Galicia todos, empezan, Sevilla, Las Palmas de Gran Canaria, Madrid, tal, non sei que, chega, señala a amiga e digo, Darzúa! Empezaron a escarallar, claro, todos en plan, como Darzúa? Eu, sí, son de Arzúa, tal, non sei que, el, pero que dice? Eu, sí, tal, non sei que. É que tedes a media tan alta, Claro, sí. Eu, en plan, que botade fora o xornalista é imposible entrar. E, bueno, escarallouse, de feito, levame moi ben con el, escarallouse de risa, e o ano seguinte pedín o traslado de expediente. Entón xa quedei, fixen xa cuarto en Santiago de Compostela,
e despois o máster que fixen en industria musical. É verdad que fixen un máster en industria musical. Mira como se ríe. É que agora penso e digo, cañotadas. Eso sí que foi unha cañotada. Bueno, que quen sabe, igual mañá eres o meu representante. Non, é máis porque eu sabes que estudiei no conservatorio moitos anos, sempre me gustou moito. Non exerce, de momento, non exerzo, pero estudiei moito, percusión encántame, e nada, a verdade é que guai, sí, despois xa tiven a sorte, falabas ti dos inicios, tiven a sorte de que eu fixeron as probas da Radio Galega, que antes facían as probas na Facul, facían probas, agora creo que só collen por media, eu creo que é un erro. Pero bueno, facían as probas e quedei de número 1 nas probas. Ostra. Entón poden escoller Deportes Radio Galega. Podía escoller tamén tele, pero eu tiña unha pedrada ca radio Deportes Radio Galega. Fixen as prácticas e despois xa empecé a colaborar de narrador. É que ti aí xa empezaches rapidamente empezaches a Sí, eu rematei as prácticas en marzo e xa me dixo en xuño pois remata a temporada, empeza a nova. Eu rematei o 31 de marzo. Remataba a temporada, empezaba a nova e eu xa empecé co grupo novo de narradores. E ata que entrei na tele. O da tele foi... É que ademais é curioso porque o da tele non foi a través da radio, sino que sacaron unhas prazas de formación, contratos de 2 anos para as redes sociais da tele, anterior a Esther Estevez, o sea, es la prehistoria de sí, que vos que fostes prácticamente os anteriores, xusto. Pero fostes quizáis a primeira xeración. A primeira xeración xusto nos deixaron, entramos nós. Fomos porque a segunda isto foi xeración. cando a Televisión de Galicia comezou a facer 2017 contido web digital, e todas estas cousas. Contido web, digital e demais. De feito, o Instagram abrímolo nós. Eles aínda non tiñan Instagram. Claro. E aí empezamos a facer, pois, a sair un pouco en pantalla, porque empezaban a poñer tamén ás veces despois do TX pois cousas nosas que facíamos ou na Guedúas ou tal. Bueno, pois chegou o momento de que fixera un casting de presentadores e gusteille a Benito Cores, o xefe de deportes. Bueno, en realidad gusteille a Verdugo, a Carlos García Verdugo, que tamén lle mando un bico, que é un crack, que foi o primeiro que me puxo a levar as redes sociais nun programa especial que presentaba el de rallies, creo que foi dun Dakar ou de é verdade, dun campeonato. Tamén faz ás veces, non? Sí, sí. Entón, vou contar esta historia porque é boísima. Antes de que remate o verán, chámame Benito Cores, o xefe de deportes da Televisión de Galicia, e dime, cañotas, además el fala así, é un crack, eu adoro Benito. Cañotas, o que? E dime, mira, que nada, estaba pensando si queres levar as redes sociales no enxogo. Como quen che di, sabes? Sí. Como quen che di, o sea, si quero ir ao enxogo, que é programa referencia a nivel, xa non Galicia, a nivel España, todo o mundo que sabe de fútbol ou controla de televisión sabe que o enxogo leva 30 e pico anos facendo fútbol e facendo país tamén de maneira ininterrumpida e todo o mundo ten moi ben colocado o enxogo no seu ideario, a xente do mundo do fútbol e demais. E dime, por 20 anos, non sei cando tens que vir. Eu, claro, alucinando. O sea, golpe ao peito, de repente, en plan, que? Bueno, total, que me di 20 tal día, imagínate, a finais de agosto, cando empeza a Liga. Nunca che contei esta historia, de verdad. Nunca che contei esta historia. É que estou che vendo a cara, estou che vendo a cara, e dime, 20 tal día, tal, non sei que. Eu, vale. Chego, citar a máis 5:30. Chego ás 5:30, entro, ainda estaban ca transición da redacción vella a nova, entón estaban fora traballando nunha cúpula, tal, non sei que, entro e escoito berrar xa entrando pola redacción, para este chaval, berrando, eu, merda, está falando de min, sabes, este, non sei que, non sei canto, entonces, pum, xa está aquí, bum, colga, ti que? Que, a que hora ves tarde, non sei que, non sei canto, e digolle, Benito, dixeches máis 5:30. Si che digo ás 5:30, tens que estar ás 5. Bueno, vale. Veña, vai pa maquillaxe, peluquería, estilismo e demais. Eu, ás 5:30. O enxogo empeza ás 10:30. Ás 5:30, pa que? Eu, bueno, vale, quererá facerme unha proba ou algo, sabes? Eu que sei. Eu, cero idea do que me iba a encontrar, Cero, cando che digo cero, é cero. Citou a tal hora, fun esa hora, xa está. Chego a estilismo, hola, Fran, tal, non sei que... Si, xa nos dixo Benito que ibas vir por aquí, non sei canto. Xa, pero non sei para que quere que veña tan cedo, tal, non sei que. Es de estilismo. Xa, cousas de Benito. Eu, vale. Cousas de Benito. Eu, vale.
acabo de vestirme, vou a maquillaje, e maquillaxe, empezan a maquillar, tal, e eu, joder, outra vez, é que quere que veña hasta hora, tal, eu, xa, Benito é moito de facer esas cousas, eu, xa me estaba tocando as narices, sabes? Xa me estaba tocando a nariz dicindo, me cá. Total, entro outra vez pola redacción, ca miña camisa, maquillado, tal, todo contento, e xa o vixo salir de frente e dime, vente comigo, con folios así, o tío, no aire, vente comigo, dando a volta xa, bum, bum, através outra vez da redacción, vamos ao plató 150. Eu, que? Vamos ao plató 150, sí, métete aí. Eu, xa, que vamos, di el, a Liga das Cidades, que empeza hoxe o programa. Eu, como a Liga das Cidades que empeza o programa? A Liga das Cidades, para que non o saiba, é o programa que contén todas as retransmisións de partidos da TVG, o que contiña, porque agora creo que xa van os partidos só, pero antes había un contedor que era a Liga das Cidades que presentaba os partidos, tal, despois repasábanse os goles, resultados, marcadores e demais durante toda a tarde. Entón, claro, durante toda a tarde. Todo o sentido. Toda a tarde. Entón, claro, empezaba como ás 6 o programa, non? Ese día, que empezaba tarde, que normalmente empezábamos como ás 4 e pico. Pero ese fin de semana non, porque ainda non había moito fútbol, era finais de agosto. E dime, sí, veña, pa dentro que tes que presentar. E dixen eu, a ver. Sorpresa. Dixenlle, terei que presentar, virá Óscar Benito, que é o presentador do En Xogo, eu estarei de lado co meu ordenador facendo as redes sociais comentando MJ di que jaja, cañotas, que ven no teu primeiro día. Xa, sí. Sabes, xa, e dime, no, vas presentarte solo. Eu, sabes esta sensación de que se che ven o mundo abaixo, de que de repente, como, o estómago desfeito, sí. Eu, como, xa noto que me vai o corazón a 100. Sí. E dime, por moi fácil, sentas talía e presentas eu. Que me estás contando? Eu non presentara nada en televisión na miña vida. Cando che digo nada, é nada. Non que fixera, pois con vos algunha historia así, pero que sí. De verdade, en plan de en televisión en directo, nunca nada. Que non é só sentarse, xa está, claro. Que é unha serie de, que é o que a xente pensa que ti te pos ou nunha gala que é estar ali e soltar unha cousa ou que tes un guión de tal, tes que ter non é, por eso hai que ter unha bagaxe profesional no sentido de que non é sentarse ali, non é sentarse ali, é que tes que ter a estrutura do programa na cabeza, que eu creo que eso é o máis, porque, por exemplo, ahora pásame coa voltas co prato. Eu teño a estrutura na cabeza do programa e eu clavo os tempos, porque teño tan estruturado mentalmente o programa na miña cabeza que non necesitamos guión hoxe en día. Para min iso é máxico. Un condutor de programa, sexa de radio, sexa de tele, para min unha das cousas máis difíciles é ese dominio que ten, que parece que ten o reloxo dentro de si, metido xa no cerebro. Sabes o que me dio o xefe moitas veces? Que un bo condutor pode ser un gran realizador. Sí. Porque ti podes conseguir coa túa forma, e a verdade é que é curioso porque moitas veces probas, xogas, porque eu xogo moito, sabes? Sí. Sí que é verdade que cando xa tes unha sincronía guai co realizador, mola moito, porque eu xa sei, el xa sabe cando eu lle vou pedir determinada cámara. Claro, entendes? claro. Entón, claro, eso é super guai. Eso é super guai, porque ou eu xa sei en determinadas situacións que cámara vai usar. Claro. Entón, eso é moi guai. É que ao final eso é un baile entre ambos. Eso é moi guai porque el lévame a min e eu levo a el. Sí. Sabes? Entón, eso está moi guai. Bueno, pois, Cañotas nunca fixera eso, vale? Nunca na súa vida. Chántame ali e eu, pero Benito, non sei nin os partidos que hai, nin os árbitros, nin nada, absolutamente nada. Os cámaras partindo as cachas ali dentro. Os cámaras do plató partindo as cachas como que, isto é normal que pase. Non é normal, entendes? Non é normal. E colle e dime, veña, sí, tal, partido Racing de Ferrol, non sei que, arbitrado por tal, do colexio tal, así, deume 4 datos e díxome, é a temporada, imagina, creo que era a 30 ou así. O sea, ainda por riba, sabes? Un número redondo, ou 35, algo así. Sí. Eu me cago na leche. Nada. Porque ademais exposte a que a túa primeira experiencia sexa un desastre e te marque para mal. Exactamente. Entón foi como, pois, que faz? Porque hubo un momento que lle dixen, pero isto non pode ser, e dixeme, que queres? Non queres facer? Se non queres facer, non faz. Entón, claro, foi como unha merda, sabes? Unha merda, agora fago. Entón, claro, teño esa primeira intervención. É brutal, tío, porque estou
quieto como un pau, hola, benvidos á Liga das Cidades, o programa dos deportes. Estánme apuntando cunha pistola por detrás. Xurucho. E rematou o programa, salín, e collo tipo, dame así, bum, unha palmada nas costas e bamba, e dime, bueno, chaval, moi ben, o fin de semana que ven máis. E eu, me cago na leche, ainda me quedaba un xogo esa noite, sí. Pero un xogo xa é moito máis, como somos 5 na mesa, xa é outro rollo. Buah, foi espectacular. E a verdade é que estou moi agradecido a Benito porque despois é que era cousa que había que facer, era... Quérele facer? Sí, pois fago eu, sabes? Era especial de rallies de non sei que, hasta creamos un programa de rallies que había tempo que non o... O sea, facía tempo que non o había na TVG e había unha demanda por parte da xente dos rallies de ter un programa, pois creamos un programa de rallies, presentaba eu con outro compañeiro, entonces claro, foi super guai porque fixen moitísimas cousas en un ano. Foi o segundo ano destes que tiña de contrato na tele, en ese ano fixen moitísimas cousas. E iso dache moito... Sí que me gustaría tocar un tema que é, porque ti comenzaches así e pois deches así o salto á tele e ao nada diso pois xa te empezaron a chamar para máis programas de outro tipo, xa deches o salto dos deportes a outros ámbitos, pero sí que me gustaría compartir co público, porque o público quedase coa cara bonita, non, deste mundo. E que bonito, que saes na tele, que traballas unha hora e xa está, sabes? Porque quedanse con o tempo que che ven para eles é o tempo que traballas e non entenden todo todo o que hai alrededor de iso e pensan que, bueno, que, a ver, as cousas como son. A televisión, polo xeral, remarco polo xeral, está ben pagada, pero depende quen, depende que. Ás veces está mal pagada. Digamos que depende de moitas circunstancias. Claro, depende de moitas cousas. Quero dicir, no sentido de, vale, sí, bueno, pois saes aí, despois a xente pensa que sair na tele é moi bonito, porque é como, todos nos gustaría sair da tele. Sí e non, depende que día. Igual... Pois, por dicir unha cousa así moi bruta, que non quero aquí ser bruta, pero igual cando acaba de morrer teu pai, pois non mola tanto sair na tele, poñer un sorriso. Entón, gustaríame un pouco facer, o sea, que compartises toda, non tanto a parte amarga, pero sí achegarlle ao público esa parte que se non lle achegas ti, de ti a ti, nadie vai falar disto, no sentido de todo o que hai detrás do noso traballo, sobre todo da incertidumbre. Eso é igual a incertidumbre, pero eu parto da base de que son un privilexiado. Sí, o sea, sí. Eu teño que dicir que son un privilexiado por facer o que me gusta, porque para min é unha vía de escape. O sea, para min o meu traballo é dos momentos máis chulos do día. Entendes? Sí. Que iso é moi difícil de dicir. Hai xente que non o pode dicir, entendes? E para min, ter ese espazo no programa e facer o que me gusta e o que sempre me gustou, é que eu teño moita sorte. E ademais facelo en galego. Sabes? Que eso que hai moita xente que marcha de Galicia polo que queira, ou porque non ten traballo, bueno, e porque ao final hai o traballo que hai e hai a xente que hai tamén. Ou porque non ten traballo, iso digo eu, ou porque non ten traballo, ou porque aspira a outra cousa. Efectivamente. Ou porque hai xente que a idea equivocada, para min, que a idea equivocada de que aspira a moito máis. Pero é que eu son unha persoa moito máis terrenal nese sentido. Eu, para min é todo un privilexio traballar na TVG. O sea, un privilexio a nivel de que son unha persoa con moita sorte. Sinto de verdade, que son unha persoa con moita sorte e sei que hai moita xente que querería estar no meu sitio. Pero moitísima cantidade. E tampouco me podo queixar das miñas condicións porque sei as condicións nas que está moita outra xente. Entón, eu teño moita sorte. Son un privilexiado. A parte negativa, o sea, a parte menos positiva, que diría eu, porque tampouco é negativa, pero menos positiva é o que distía a incertidume. Porque eu agora estou nun programa diario, eu traballo todos os días, eu estou moi guai agora, o sea, é como... É que quizáis estás nas mellor das opcións que podas estar. Sí. Incluso mellor, por exemplo,
o sea, falo a nivel laboral de ter unha tranquilidade, incluso mellor que pois, se cadra o Come a Comarca, que pode ser que fose quizáis o programa máis top que fixeras de prime time, presentador total, o sea, foi moi guai a nivel profesional. Probablemente, económicamente, foi o mellor. Pero sí que é verdad que ese programa, si non ti sabes que vas presentar esta temporada, si se renova, sabes que vas presentar a seguinte, pero depois non sabes absolutamente nada máis. Non é unha seguridade. Ese é o tema. Eso é o que a xente ten que saber. Eu creo que o peor do noso traballo é a incertidume, porque, por exemplo, mira, co Come a Comarca era un programa que se gravaba en 3 meses, por decirlo así. Sí, outubro, novembro, decembro, mediados de outubro, novembro, decembro e mediados de xaneiro. 3 meses. 3 meses. Pero ti gravas en 3 meses un programa que ao mellor se estrea en marzo. Claro. Ou en abril. Claro. Entón, claro, evidentemente, a televisión non vai ter en pantalla a unha persoa, neste caso, a min, a televisión non vai ter en pantalla a unha persoa en 7 programas. Entendes ao que me refiro? Quer dicir, se vas a estrear un programa con Fran Cañotas, é bastante... pode pasar, que hai moitos casos que pasan. E de feito pasa. Pasa, pero quero dicir que é normal, é totalmente comprensible, claro, sabes? Pero sí que a nivel un pouco de o que vas a ofrecer a xente de contidos e tal, imagina ter a Cañotas pola mañá, pola tarde, pola noite. A xente cortaríase as venas. Claro, sí. por ser eu. Entón, claro, despois que pasa? Que hai un período de inactividade, por dicilo así. Aínda que ti me vexes na tele, ao mellor eu non estou traballando. Isto pasa moito tamén co tema de actores e actrices, que igual están, eu que sei, igual Tosar está presentando 3 películas e xusto está que non está traballando. E está rollo de, bueno, espero que me chamen para algo máis. Bueno, pero oxalá Tosar, oxalá ter traballo como Tosar, sabes? Sí, pero bueno, pero que incluso o propio Tosar, sendo unha persoa que traballa moito, non é a primeira vez que fala de, hostia, levo un tempo sin traballar. É que despois ese é outro tema. O tema de que diste da inactividade, eu recordo o primeiro ano do Come a Comarca, que despois no verán xa fixen o Cantas ou non, o concurso karaoke, e despois fixen a segunda temporada do Come a Comarca. Cando ainda non sabía que ia presentar un novo programa, o primeiro mes estás de maravilla. Quero dicir, o primeiro mes na casa. Despois de facer un programa que ainda non se estrenou, está a punto de estrenarse, un prime time tocho, tal, non sei que... O primeiro mes na casa estás moi ben. Porque dis, que veño de facer isto, claro, pero despois cobrei isto, tes o bolsillo quente, sabes? Comentas as paredes despois, é así. Pero... Porque, o sea, que as cousas como son, independientemente xa de todo, que somos xente que necesitamos porque traballar, vai un pouco facer tamén, cousas, pero vai un pouco tamén na túa activos. forma de ser. Claro. Sabes, porque eu sei que hai xente... Claro, que non nos acomodamos tan fácil. Hai moitísima xente que prefire gravar todo e despois, pero como miles de traballos. Quer dicir, como xornaleiros ou xente que tal, ou eu que sei, que traballa tal e despois non quere traballar, ou prefire estar tal. Esa xente haina tamén. No audiovisual claro. Pero é normal, o sea, é totalmente lícito e comprensible, eu entendo perfectamente. Pero que pasa? A min eso non me tranquiliza, o sea, eu son unha persoa que ten que estar facendo cousas. Teño que estar facendo cousas, entón, claro, de feito, bueno, foi acabar, eso, mes e pico, 2 meses, xa estaba falando con tal para facer presentacións, non sei que, para non parar. Sí. Eu non sabía o que iba a vir, nin se me iban volver a chamar ou non, confiaban que sí, pero non o sabía. Entón, claro, eu era a lo loco, veña, facer cousas, pero porque supoño que vai un pouco na forma de ser, tamén. Sí, por un lado o feito de querer traballar, pero tamén polo outro porque ti dis, vale, pasou un mes, que previsión de traballo teño? Claro. Non teño. Claro. É dicir, eu moitas veces en certas circunstancias acórdome de ti e de máis xente, pero sempre lembro, pois, por exemplo, unha conversa que tivemos aí, vale, que tamén se metera a pandemia polo medio, e iso complica todo e tal, pero lembro contigo unha vez ter unha conversa de, tío, que tal? Bueno, pois, daquela maneira porque estou xusto nun momento de que de momento non teño traballo á vista e já me estou preocupando un poquito claro, e eu, é dicir, entre nós entendémonos moi ben porque sabemos o que é estar aí, pero é que eu mismamente, pois, por exemplo, veño de facer un primeiro trimestre
bastante lamentable como autónoma, vale. que ainda va que tes algún cliente fijo e tiras millas e tal, que a xente vete activa en redes porque o feito de que estés, por exemplo, sacando unha canción nova, claro, pero que se eu levo 1 ano e medio traballando nesta canción, nalgún momento vai ter que sair. E ti vesme a tope, pensas que estou a tope, que estou facendo millóns de euros e realmente ves que sí, que os cartos da conta salen, pero apenas entran. Entón, cando ti miras así ao futuro, porque no mundo musical é distinto, porque igual hoxe non tes concertos e a semana que ven chamante de 2 sitios e xa tes 2, pero cando xa ves que chega unha altura do ano, tal, miras para o verán, ves que non tes nada, tal, non sei que, ou que te salen cousas de un pouco de ven a non ganar nada e a facer cousas que, porque as cousas como son tamén non é cuestión, obviamente nós traballamos e enrollámonos moito de, penso que a ti tamén che pasa, de que ás veces che ofrecen, igual ti se che piden un caché, pois dices é tanto, pero che din, podo chegar hasta aquí, pois igual ás veces dis ti, home, pois claro que me enrollo, quero dicir, nós creo que non sabemos enrollar cando vemos que as intencións tamén son honestas e tal. Entón, enrollámonos e tal, pero sí que por abusos, pois igual non pasamos no sentido de que non se trata xa de tal, eu entendo que igual ti só tes 5 euros para pagarme, pero que eu pago todos os meses o meu recibo de autónomos e os meus impostos, non é por facerche un desplante, é que tal e como ti eres empresario, eu tamén tamén teño que pagar, teño que buscar o sustento, e só ás veces a xente só mira para a súa parte, non mira para a parte nosa como profesionais, sabes? Entón, claro, cando te ves así, sí que empeza un pouco xa, eu sí que lembreime moito de ti estes meses de dicir, joder, sabes, de este rollo de que vai pasar, porque tamén chega un punto, e imagino que a ti tamén che pasou, cando estás nunha situación jodida, que igual un día estás triste, e incluso choras de dicir, hostia, que preocupante isto, pero por eso igual ao día dis, non teño nada que perder, me lo como todo. Exactamente, que eu creo que eso vai un pouco o que dicíamos antes, na forma de ser, na personalidade de cada un, porque hai xente que é negativista ou negativa por naturaleza, sabes? Ten tendencia depresiva no que vai pasar. E hai xente que é moi positiva, que é todo. Isto explica moi ben Ancelotti, o entrenador do Madrid. Ten dúas boísimas que é por exemplo, Nacho, fala de Nacho e di que é un defensa pesimista, pero que funciona no seu pesimismo porque sempre pensa que vai a salir todo mal. Entón, claro, o tío sempre está aí a ver que vai pasar agora e tal, pero sempre defende. Entón, hai xente que nesa negatividade se move ben. Eu non podo, eu son como Vinicius. Eu son un tío positivo, que a min podenme dar, pode ser o minuto 100 de partido e non saírme ninguna xogada que eu vou intentar na seguinte, sabes? Claro. Son totalmente o contrario. Xa non te ves condicionado por todo o anterior. Claro, o sea, condiciona. Bueno, condiciona, pero que dis ti por diante, todo o que queda por diante. Sempre intento mover ceo e terra, sabes, para sair adiante. Bueno, supoño que tamén vai un pouco aí, sabes, un pouco, pero bueno, eu insisto, non vou dicir que loita xente polos seus soños, porque non sei. Porque é unha mensaxe un pouco. Porque é unha mensaxe, sí, daquela maneira. Que o que fagan a gusto. Entendes? Que o que queiran facer, que o fagan con ganas. Sabes, que lles guste facela, que o fagan con ganas, se poden. Que hai xente que despois non pode, ese é outro tema. Claro. Pero se poden, que o fagan con ganas e que o disfruten, porque para pasalo mal xa hai tempo. Xa hai tempo. E sabes que hai unha frase moi boa que me gusta moito que é a vida é iso que pasa entre desgracias. Sí. Pois é verdad, desgracias na vida hai moitas, por sorte ou por desgracia hai moitas. Hai moitas. Entendes? Porque xa che chega solo cas mortes dos familiares xa tes para enterrar aí en desgracias. Porque empezas cos avós, con non sei que non sei cando, entón o que fagas fai no a gusto e que che guste. E xa está. E punto e acabouse. Teño que deixarvos porque a miña nai vai pechar a tenda e xa que estou en Arzúa vou na recoller. Bueno, vamos dicir o que hai que dicir, que é viva Arzúa. Por sempre me cago en tal. Por que? Viva Arzúa con sus quesos y sus cosas. Un pico a Jaime. Por esa frase. Por esa frase que nos qué bonita es Arzúa con sus quesos y sus cosas. Eu non sei, eu creo que a próxima estatua que se faga en Arzúa vai ter que ser esa frase. Sí, esa frase grabada. Que de verdad. Grabada. Entón, nada, dar as grazas de novo ao noso patrocinador deste podcast especial.
Que a ver se me acorda. Espera, repito. Pato patrocinado, yo sei. Espérate. Dar as grazas ao noso patrocinador deste podcast especial, Queixo de Arzúa patrocinado, que é un agasallo de... Denominación de orixe protexida Arzúa Ulloa. Chan, chan. Segunda parte. A súa contraetiqueta é a nosa garantía. Sí, teño que facer... A partir de agora, os anuncios de radio debería facer eu. Sí. Da denominación. Sí. Eu cantar un chin e cobrar dereitos de autor. Facémoslle prezo, sí, por favor, que nos chame. Vale, perfecto. Pois nada, que moitísimas grazas, Fran. E que nos seguiremos atopando no camiño seguro. Unha aperta grande e nada. Agardo que vos guste, vémonos no próximo episodio. Adeus. Canto Conto, un podcast de MJ Pérez.